Hoxe arrancaba en 181 puntos da provincia ourensá a campaña de vacinación fronte á gripe estacional. Hoxe estivemos no Centro de Saúde do Irixo, onde teñen a axenda de vacinación completa para todo o mes de outubro. A campaña prolongarase durante 11 semanas de xeito continuado ata o vindeiro 31 de decembro. Durante este tempo, a vacina estará dispoñible en 181 puntos de vacinación públicos e privados desta provincia de Ourense, en centros de saúde, hospitais, consultorios e centros médicos, residencias da terceira idade e centros de menores. Lémbrase a importancia este ano máis que nunca de concertar cita para a vacinación nos centros de saúde e non acudir directamente sen ser citado. Estivemos hoxe no Centro de Saúde do Irixo, no que a enfermeira Ana Ortiz informou de que a axenda de vacinación está completa para este mes. A campaña empezou con moitísimo éxito, levamos dando citas desde que a axenda nos lo permite. Intentamos vacinar unha media de 20 o día, 25, según o tempo que poda. Aproveitamos pequenos huecos de consulta para facer un pouquiño máis. Temos que ir registrando en función do que pomos para así poder non quedarnos en elas, porque me van enviando según o que vamos registrando. Eu vexo aquí neste concello moita aceptación. A verdad que a xente está moi disposta, estamos teando citas xa para o mes de novembro e xa te digo, a verdad que moi ben. De momento moi ben. Este ano as autoridades sanitarias recalcan a importancia de vacinarse fronte á gripe, especialmente pola confluencia de síntomas co coronavirus. Tamén invitou a todo o persoal de risco, ademais da xente maior, a vacinarse. O tema do virus en sí, do coronavirus, é que ten signos e síntomas moi característicos da gripe, entón, inda que teñen as súas diferencias, un deles é a fiebre, por exemplo, entón igual é unha gripe estacional, que se conseguimos evitarla mediante a vacuna, pois há unha persona menos, digamos, que podíamos comparar co COVID. Entón, sí que nos pode axudar, sobre todo, a esas pequenas diferencias de que é unha gripe e que é un COVID, ainda que, xa che digo, o COVID ten o tema do olfato e do gusto, que é moi característico do coronavirus. A gripe ten a fiebre, que tamén é moi característica do coronavirus, entón, se conseguimos evitar todo o que sea prevención, pois moito mellor.